Acercámonos agora ata o Concello de Cenlle, minutos para saudar a María Ángela González, que é a voceira do Partido Socialista nesta localidade. Hola, que tal? Moi boas. Hola, buenas. ¿Qué tal? Como estamos? Bo día. Estamos. Estamos, que non é pouco, non? Sí. Bueno, imos a falar de temas de actualidade. Levades varias semanas denunciando o que xa nomeades como trama do canon da auga. Contenos en que consiste, que é o que está a acontecer. Vale, pois que en estes últimos 10 anos non se pagou o canon da auga a Augas de Galicia. Cobrábase aos veciños, pero non se lle pagaba a Augas de Galicia. A alcaldía contanos que na contabilidade do Concello anotaban que se pagaba o canon e realmente o que se estaba pagando eran multas e recargos. E de outra banda estabanse desviando certas cantidades de cartos a unha conta bancaria que non se sabe de quen é por agora. E a alcaldía dinos que non tiñan conocemento desto, que era a traballadora que estaba encargada de todo relacionado coa auga, a que xestionaba todo. Sí, deronse unha serie de explicacións Sí, nun pleno explicaronnos así extraordinario. por encima algo, sí. Parece vos suficiente? Non nos parece suficiente, creemos que hai máis cousas. O que pasa, claro, non temos información. Iremos pouco a pouco a ver que nos din. Sí, vostedes incluso afirman que xa no ano 2019 preguntouselle ao entón alcalde Gabriel Alén sobre Sí. este tema. Sí, preguntouselle si se pagaba o canon da auga e dinos que sí, pero só sabemos que o que nos contaba o grupo de goberno. Creemos que pode haber moito máis, pero faltanos información, está claro. De que cuantías estaríamos a falar? Estamos falando de máis, todo isto é por encima, porque non sabemos moito máis. Estamos falando de máis de 200.000 euros, máis 70.000 euros que se desviaron a unha conta bancaria que non sabemos de quen é. Isto todo nos últimos 10 anos. Agora mesmo, isto estáse a investigar, está en mans da Xustiza? Sí. Está nas mans da Xustiza, eso parece. Bueno, este é un dos temas que vos preocupa, pero tamén, xa que falamos con vostede, gustaríame que nos comente que outros temas a nivel de oposición son os que están traballando. Pois agora estamos con todo isto da auga. O tema principal, non? É o tema principal. Hai máis cousas, pero en principio que isto nos superando todo, porque faltanos información, estamos falando de grandes cantidades de diñeiro, non sabemos en que vai acabar todo isto. Sí, pero relativo á agua, vostedes tamén denuncian esa perda de agua, non? Que o que acontece coa rede de abastecemento? Sí, levamos anos denunciando que desaparecen cada ano sobre 100.000 metros cúbicos de auga, o que conleva un coste de electricidade de uns 20.000 euros ao ano, máis ou menos. A alcaldía sempre nos di que son fugas, averías, pero creemos que estamos a falar de cantidades moi grandes de auga. E, de feito, en xullo deste ano presentamos un informe en Augas de Galicia que contén información oficial e documentación relativa á xestión do ciclo da auga desde o período 2010 ao 24, para que Augas de Galicia solicitara unha auditoría. Por agora non temos resposta. Entonces non sabemos. Moi ben, pois gracias por o seu tempo. Non sei se quere apuntar algo máis antes de despedirnos. Nada, decir que a veciñanza que ten que ter toda a información, que creemos que é unha mala xestión, que nos últimos 10 anos pasaron 3 alcaldes e 3 secretarios, e que como pouco houve deixamento de funcións, independentemente do que diga a xusticia, está claro. Bueno, gracias por o seu tempo. Vale. Bo día. Vale, graciñas. Falamos. Gracias. Chao, hasta un momento, chao.